Maxia contra o virus do aburrimento 7. Tarxetas máxicas. Un novo xogo de Maxia para o noso blog. Tres tarxetas. Tarxeta vermella, tarxeta amarela e tarxeta verde. Para facer este xogo tamén necesitamos un sobre. E por último necesitamos unha varita máxicas. Metemos as nosas tarxetas dentro do sobre. Pechamos. E máxicamente, cun golpe de varita, a tarxeta vermella sigue sendo vermella. A tarxeta verde sigue sendo verde. Pero a tarxeta amarela agora é unha tarxeta branca. Vamos a intentar mellorar. Metemos a tarxeta verde e a tarxeta vermella dentro do sobre. Vámonos a pechar ben. Para que ninguén diga que este sobre está manipulado. Utilizamos de novo a nosa varita e utilizamos a tarxeta branca. Acariñamos suavemente o sobre. E abrimos o sobre. Tarxeta branca. E tarxeta branca. Queredes saber como fixen? Atentos á explicación. Tres tarxetas. Sí, tres tarxetas. Pero unha tarxeta ten trampa. Porque é unha tarxeta vermella cun trociño de amarela pegada e colocadas así, parecen tres tarxetas. E ademais, temos unha tarxeta branca escondida detrás da verde. Así. Así ensinamos tres tarxetas e realmente, ao meteras no sobre, o que hai son unha vermella, unha branca e unha verde. A seguinte trampa é que este sobre ten, digamos, unha trampa. Non? Son dous sobres pegados cara con cara. Algo así. Entón, ten dúas aberturas, por adiante e por atrás. Na abertura que eu non mostro ao público, hai dúas tarxetas brancas. Entón, eu metín as tarxetas por a parte de adiante. E cando mostrei a outra branca, dinlle a volta ao sobre. Acariñei e saquei as outras dúas brancas. É dicir, o único que necesitades é pegamento, unhas tesoiras, dous sobres da mesma cor e cartulinas. E despois, practicar, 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 hasta que saia ben. E quen se anime, que nos mostre o vídeo no blog do colexio.